O presidente de Portos de Galicia presentou esta mañá, na sede desta entidade en Pontevedra, o proxecto de embarcacións pesqueiras en Campelo, no concello de Poio, unha iniciativa que constará de 4 módulos de pantalán que a súa vez habilitarán unha liña de atraque de 42 metros co fin de crear 30 novas prazas de amarre. As prazas son, en función dos datos que nos dou a propia cofraría, 24 de 6 metros de eslora por 2,6 metros de manga, 5 prazas de 8 eslora por 3,45 de manga, e despois hai unha praza máis, unha embarcación xa de unha dimensión maior, que son 10 de eslora por 3,95 de manga. Este proxecto terá un custe estimado de 50.000 euros e un prazo de execución de 3 meses. Co cal, Durán Hermida agarda ter estes traballos rematados antes de que remate este verán. Iso quere dicir que como o verán me parece que chega hasta o 20 de setembro, empeza o 21 de xuño, ao mellor non está o 22 de xuño, pero pode estar o 19 de setembro. Quero dicir, digamos, entendamos esta previsión dos técnicos de Portos de Galicia nun sentido amplio. Eu, a finais de verán, como moito principios de outono, debera estar culminada a actuación, o cual vai a permitir que no vindeiro inverno os profesionais da Cofradía de Pontevedra que utilizan a dársena de Campelo pois poidan ter esa mellora importante nesa instalación portuaria autonómica. Con esta nova actuación, o presidente de Portos de Galicia anunciou esta mañá que a nosa comunidade pechará este 2018 con 1.300 novas prazas de amarre.